Como todos os brands, as rebaixas xa están aquí. Este ano cun lixeiro adianto respecto á data tradicional. Antes da liberación do período de descontos, as rebaixas comezaban o 1 de xullo, pero desta volta a maior parte dos establecementos decidiron adiantalas para alentar o consumo. Os primeiros en colgar o cartel de rebaixas foron os pequenos comercios, pero xa onte se sumaron os grandes grupos textiles e os grandes almacéns. Este ano o tempo non anima a comprar prendas de brand, de aí que os establecementos ofrecen xa descontos que roldan o 50%. Este ano as rebaixas foron madrugadoras. Varios establecementos lucían desde hai días os cartéis informativos, pero non foi ata onte cando se sumaron os grandes grupos textiles. Adiantáronse 2 días a data tradicional do comezo dos descontos. Buscan atraer aos clientes. A verdade é que a liberalización trouxe a posibilidade de que haxa esa maior liberdade por parte dos comerciantes e tamén se lle ofreza aos consumidores a posibilidade de adquirir ou non ter que esperar a unha data concreta para poder realizar as compras nunhas condicións económicas máis vantaxosas. Os descontos rondan o 50% e mesmo chegan ao 70%. O habitual é que comecen sendo menores, pero este ano o tempo frío e chuvioso non invita a mercar roupa de verán e os comerciantes precisan da saída o que teñen nas tendas. Esperamos que sí, que sexan mellores, que a xente se vai animando. O que pasa que o ano non... Creo que polo clima que non axudou non foi unha temporada boa, pero esperamos que a xente sí, que as rebaixas que se anime. A pesar da chuvia intermitente, as tendas registran actividade propia das rebaixas e agárdase que sexan mellores que as do ano pasado. Iso sí, antes de sair mercar, recoméndase planificar as compras. Os chollos poden ser moi interesantes se realmente se trata dun produto que está a bo prezo, pero que ademais vamos a dar uso debido, un uso como mínimo reiterado para que compense, podamos amortizar ese investimento ou ese gasto. Pensar en que podemos mercar algo moi barato para darlle un uso mínimo para telo guardado nun armario realmente non é unha boa inversión, non é unha boa decisión de compra. Desde as asociacións de consumidores advirten de que se no período de rebaixas cambian as condicións, os comercios deben indicalo nun lugar visible. Tamén anuncian que estarán vigilantes para que se cumpran as normas. Se se sente tentado polos descontos, teñan en conta que as rebaixas duran un mínimo dunha semana e un máximo de 2 meses a partir da data de comezo e que mañá as grandes superficies abrirán ao público para fomentar as compras.